Ola, son Borxa Neira, son o autor de Mover os Marcos, a desorganización do territorio galego. Con este libro convídovos a reflexionar sobre as comarcas galegas, as comarcas que foron aprobadas na década de 1990, que ficaron no esquecimento até o día de hoxe. As comarcas son suxeitos administrativos interesantes por moitas cuestións que analizo no libro. Conéctannos co noso pasado, coa nosa historia, coa nosa xeografía, mas tamén nos conectan co presente, coa nosa maneira de entendermos as nosas áreas, as nosas rexións, todo o noso territorio galego. Merece a pena rescatalas do esquecimento, porque ademais servirían para desenmarañar esta maraña que temos administrativamente falando, composta por concellos, áreas metropolitanas, mancomunidades. Dende logo as comarcas son unha boa maneira de arranxar esta situación. Se pensades como a min, se queredes darlle outra oportunidade ás comarcas, este é o vosso libro. Se pensades polo contrario que está todo ben, pois tamén vos lo recomendo, porque encontraredes análises e estudos que fixeron expertos en ciencias sociais durante as últimas décadas, que ademais presentan novas maneiras de entender as nosas comarcas. En calquer caso, o que necesitamos e o que pode ter calquera leitor, inda que non sexa experto, é o amor pola nosa terra e a vontade de aprender e de entender moitas máis cousas sobre a necesidade que temos de mover os marcos.